Vostede comezou cedo a traballar na fábrica. Cal foi o motivo e como foi? Mira, eu na fábrica. Eu antes de ir á fábrica fun a traballar un pouco pa casa de Portela, de señor Estrella, que é donde tiña Aureliano o da vila o comercio, que era un ultramarino, e máis tiña sacadera de culo. Entonces, eu dábame unhas 50 por ir a traballar no club. Pero eu non era pola unhas 50. Era que mamá nunca me deixaba tomar café. E a mí gustábame moito o café. E a mí, e había, dábame unha taza de café, café solo, con pan de trigo na nosa casa tamén o había, pero con pan de trigo. E azúcar como había tienda, canto quixeras. Eu iba pola taza do café, non iba polos 6 reales que tiña que dar a miña nai. E como sempre estaba traballando na casa, e nunca ganaba unha chica, e un día tocou a fábrica. Chegaron os barcos que andaban a Ardora, non andaban ao caldeo, andaban ao caldeo. Entonces chegaron, empezou a fábrica a pitar. Eu collín mamá e mi hijo, e tiña, era un rapaz que só me educaba, tiña 16 anos, para que tes. E collín a fun hasta o muelle, encontrei a don Pancho, e díjolle eu, don Pancho, buenos días, mira, quería falar con usted. E logo, que queres? Se me fai sitio para a fábrica. Díxome, es, non saben tus padres? Díxome, non, non saben nada. E luego, por que queres venir? Eu quero ir porque estou a traballar e nunca gano unha chica, eu quería ganar cartos. E contéstame, bueno, pois mira, a la tarde vienes. Collín eu un ondullador que traía por diante, unha tixeira, a tixeira, que había unha sola na casa para. E collín e fun pa fábrica. Á tarde marchei, non lle dixen nada a nadie onde iba. Con que á tarde nadie me mirara. E José, e José. Josefa non aparecía, porque hasta se velou. Anduveron a buscarme. Donde irá esa rapaza? Pero donde irá? Donde irá? Que desapareceu, donde irá? E nada, non aparecía. Pero papá iba a botar a partida á de señor Juan Sestai e tamén a botaba con don Pancho. Entonces tardou e dixía, pero Chuco, como tardaste tanto? E como non iba a tardar, hombre, que ando buscando a miña José e non aparece por ningún sitio. Dixía, calla, hombre, calla, que tu Josefa está en la fábrica. Como que está na fábrica? Está que me vino de sitio e lle dije que viñera a la tarde. Se papá se dixo de se veu á casa a dicirlle a mamá que estuvera tranquila, que eu estaba na fábrica. Cando cheguei eran as 12 da noite. Moito berraron comigo, pero eu seguín indo á fábrica. Pero eu non iba á fábrica, pero tiña, sabía atar, porque papá tiña xeito e tiña que atar os aparellos. Aunque tiñamos unha muller, pero tiña que tamén atar. E cando marchaban os barcos para o mar, era cando eu ia pa a fábrica, ou cando me tocaba de noite. De día pouco podía ir, único que non foran ao mar. Porque tiña que traballar. E así foi a miña vida, así fun á fábrica. Estuve na fábrica, anduve na fábrica, hasta despois, máis tarde, que morreu alí unha señora que andaba con mamá a traballar, morreu unha filla, dúas fillas. Entón tiña que cuidar os netos, non podía ir con mamá a Vigo. E dixéronme, mira, o que vas a na fábrica, pagámoslle nós á mañán, por ir con túa nai a Vigo. Empecé así a ir, non fun á fábrica máis. Tiña 29 anos. Traballou moitos anos na fábrica de Masó. Tanto traballo serviu para algo? Traballei desde 16 anos hasta os 29. fábrica. Pero despois sí, fui a Vigo con miña nai, e despois de con miña nai, estuvemos traballando toda a vida. Tanto traballo serviu para algo. Tanto traballo serviu para algo. Tanto traballo si lle serviu para algo. Meu fillo, para poder manter os fillos, e nada máis. Porque vouche contar unha anécdota. Mira, un día, estando eu nun comercio, chegou un rapaz como a ti, máis ou menos. E díxolle á dona, mire, dixe, mamá, que me dé isto. Díxolle ela, díxolle, contéstalle a dona. Mira, filliño, dille a túa nai que veña a falar comigo. Eu volvíme e se me viñeron unhas lágrimas aos ollos. E dixen eu, os meus fillos pasarán por isto. E xa traballaba noite e día para que os meus fillos non pasaron por aquela vergonza como pasou aquel rapaz. E ter que dicir que fora súa nai, non lle dar o que ia a pedir, e que fora súa nai alí a falar con ela. Porque lle debía cartos e non lle podía a dueña, non lle podía prestar máis. Entende? Cantas horas traballaba ao día? Ai, iso era sin conto. Traballaba o que se podía. Día e noite. Mira, estaba nunha lonja. Ao mellor está de mañán. Cal foi o que máis lle custou? O que máis custou os traballos. O que máis me custou, como tiña que traballar, custábame todo. Todo traballaba, o que fora. Tanto iba á veiga, como iba ao monte, como iba ao río, como iba á lonja, como iba que tuvemos secadero de pulpo, iba ao secadero. Por todo. Cal foi o traballo máis duro que tuvo? Pois mira, o traballo máis duro que tiña era levantarme todos os días tan cedo e deitarme tan tarde. Estar que ao mellor estaba nunha lonja, estaba e pasaba un barco e había que estar esperando. Ao mellor, para non comprar ou para comprar. E máis había que limpiar o pulpo, e había que tendelo, e había que secalo, e había que traballar moito máis de día. Vostede padeceu moitas guerras e penurias. Que lembranzas ten das guerras, sobre todo da Guerra Civil Española? Non me diga, rapaz. Eu da guerra teño moitos recuerdos. Moitos. Levaron o meu home pa a guerra. Tiña dúas rapazas, unha está de 2 anos e a outra de 8 meses. Tiñamos 50 pesetas, 10 duros, de capital. Iban os homes a Pontevedra, foron así 8 días, a ir e vir e vir e vir. Eu creía que o que levara os 10 duros, levara os 10 duros para os gastos, non deu. Eu quedaba sin nada. E dixo meu pai, mira Manuel, vaite tranquilo, que en canto eu viva, as túas fillas non han de pasar fame. Bueno, e me dou outros 10 duros. Eu quedeime con 10 duros e Manuel levou os outros 10 duros para a guerra. E despois marchou pa a guerra, marchou pa a guerra aos 3 meses de estar no frente dun que non era dele. Eu pensei que morreu. Pensei que estaba morto. Foi o disgusto máis grande que levei tamén na vida. Despois, dábanos no ayuntamiento, dábanos por cada home que estaba na guerra, 3,50 cada mes. Kilómetros onde? Baixo aquela dentro, quedou e foi un ano e medio, foi a ver. E foi así, non foi, despois arreglou os papeles, e tuvo os papeles en regla. Bueno, se lle pasou os peores anos da súa vida foron eses, claro. Foron eses. Que pasaron. Claro. Eu quedei foron moi difíciles. Foron moi difíciles na miña vida. Eu quedei con dúas nenas e sin home. Na máis xa todo ao meu brazo. E íamos a Porto Novo, e íamos a San Censo, e íamos todas esas aldeas por aí. Mira que eu xa vin a andar desde Noalla, sabedes onde Noalla? Non sabedes? Pa lá de San Censo. Pa lá de San Censo. Moito pa lá. Porque nós íamos a Aios ás patatas. Cerca do Grove. A comprar as patatas. Cerca da Lanzada, cerca do Grove, non. Bueno, entonces íamos a vender por aí, e máis traíamos patatas para aquí. E un día íamos nuns barcos, e despois había mal tempo, un día, e viñamos a andar desde alá, desde Noalla. E viñamos todos, chegamos a Marín e tuvemos que comprar unhas zapatillas que as que traían no pé, xa non servían pa nada, xa non tiñan a suela de abaixo. Xa non normal. A ver, Cambiaría a vida que tivo por outra nos tempos de agora? Cambiaría a vida que tivo polos tempos de agora? Se a cambiaría. Mira, rapaz, a vida de antes era máis familiar e con máis amor e con máis que agora. Porque os veciños éramos todos unha familia. Entendes? Todos éramos unha familia. Alí, se unha persona estaba enferma, xa o veciño xa viña a axudar. Estábamos todos en amor e compañía. E agora non nos conocemos uns aos outros. Cambiaría a vida que tivo por outra nos tempos de agora? Cambiaría a vida que tivo polos tempos de agora? Se a cambiaría. Mira, rapaz, a vida de antes era máis familiar e con máis amor e con máis que agora. Porque os veciños éramos todos unha familia. Entendes? Todos éramos unha familia. Alí, se unha persona estaba enferma, xa o veciño xa viña a axudar. Estábamos todos en amor e compañía. E agora non nos conocemos uns aos outros. Pero non a deixamos falar. Que diferencias atopan coa situación actual de ahora? Mi madriña, como de aquí a Norteamérica. Como de noite ao día. Mi madre, como da noite ao día, bueno, hombre. Daquela nós antes de matar a papá si había unha... Pero cando foi da guerra, iso foi horrible. Ben, Despois, sí, vivíamos ben. Mira, e non me acordo as de cueva, de aí de arriba, que, de arriba da iglesia, que tamén eran, que tiñan aí como un pazo e todo. Pénsome que foi Morreron alcalde do ayuntamiento. Sí, foi, eu penso que o pai foi alcalde, vivían moi ben, que tiñan aí como subiu para arriba pa iglesia, e alí no valado, tiñan como un pazo e todo. Morreron na miseria. Na miseria. Pois aínda marcharon aí pa Vigo, cantas veces viñan á nosa casa, mamá aínda lle daba do que tiña, aínda como a pedir, na miseria. Traballaban as mulleres que traballaban fora da casa. Aquí na fábrica de Masó, que era o que había, na fábrica de Masó de Alonso, e outras a atar, outras a xente que iba a coser polas casas. A fregar. Xente que iba a coser polas casas ou a fregar, chamaba ao xornal. A fregar os pisos. Pisos ou a... Iban ao monte a buscar estrume <coughs> para botarlle aos cerdos. E aí ven a leña. E piñas. E vendían a leña, vendían piñas, vendían a leña, e vendían o estrume, a brasa que traían pa os cerdos, era do que vivían. E os homes, cando había norte, non podían ir ao mar,. Iban cun machado ás hachas ao monte pa vender, a máis pa arder. Que había que arder, pa acender un lume tiñas que ter leña. Entonces había que ir buscala. Leña e pico pa acender o lume. Claro, sí, as hachas. Así era como se vivía antes. E iban ao xornal a terra, As fincas. As fincas, xa calquera que se chamara pa botar patatas, pa millo, pa todo. Porque antes como todo se facía a man, agora hai máquinas e non hai problema, pero antes todo era a man, a cavar, era do que se vivía, a carxar esterco e así. Porque todo se facía ao lombo, todo era manuable, todo coa man. Coñeceron os mozos? Como andaban as mozas cos mozos daquela? Ai. Ai. A igrexa como lles Íbamos decía ao que había baile, que facer? Ían ao baile, onde era o baile? O baile no paraíso. Pero só homes detrás das mulleres ou as mulleres detrás dos homes? Os homes Habría de todo, eu, o meu Sí, home no? detrás de min, que eu non andaba eh. Antes andaban os homes detrás das mozas. E pois había cousa Ahora non, ahora. Chamábanlle viña botar a hora. E botábase O jueves. o martes ao jueves, e pois ao sábado para quedar pa outro día. O martes ao jueves, o martes. E nós vivimos sempre en nosa casa aquí un poquiño pa diante, na mesma acera. E meu marido andaba a pasear de lá pa cá, de cá pa lá, de cá pa cá. E pois eu Facía quilómetros. collía o balde, e iba á fonte e seguía con el. Ah. E iba ao balde. Se o balde estaba cheo, tirábase co agua no palleiro. Di iso outra vez, como era? Se había auga no balde daba igual. Era igual, a agua tirábase polo vertedeiro abaixo, mamá, non hai agua. Ou botábase nun caldeiro. E ibas á fonte, porque si topabas así polo camiño. Sí. Que non é como ahora, que non ahora. Anda, ahora Ahora xa entran na toda casa, escapada ahora, ahora nada Eu xa había 2 anos ou 3 que falaba con meu home, <clears throat> aínda nunca fora a casa. Bueno, hombre, que vergonza. Pero na casa sabía, no? Sí. Claro, na casa sabían que andaba con ese mozo. Si botaba <clears throat> a cabeza forza me miraba. Claro. Botaba ahora a Porque eu botaba ahora a porta ou nunha casa de aquí do lado, poñíme Claro, a onde había de ir que non a vise? <coughs> Tiñan que vela, non? Pois se unha muller quedaba preñada e era nai solteira, que había moitas nas zonas de costa, o resto do pobo como aceptaba? Nos primeiros días, ai, que me está embarazada fulana, tal, sí. pois non. Ah, uns caíanlle ben, outros caíanlle mal, porque Claro. xa sabes que as cousas non pa non é nunca pa gusto de un. Pero non se escandalizaban, non había problemas No, claro, de maiores, a mí vaya. daba pena. Estaba, que sí, dicía, vai, por Dios, non hai que comer, e mira ao outro fillo, ou tal, non sabes? Ou dicir, daba pena. vaya por Dios, esa rapaza acabou que mira tan noviña, está, vai ter o fillo, non se acabou, porque antes non é como agora. E se tiñas un fillo xa acababas a Xa eras a compañeira de túa nai, porque xa non salías a Xa non ningún podías sitio, salir eh? a ningún sitio. Se acabou. A ter o fillo, ou se non te casabas, xa te enterrabas. Xa non ibas a ningún sitio, eh? E se andabas con un mozo, e facías xa algo antes de casarte, e como despois o novio levantara as pernas e marchara, xa expulsabas os cartos e xa non te casabas máis. Sí, claro. Xa perdías todo. Pensas que é como ahora, pero ahora como mira todo mundo mira as artistas, que os ten un, mañán ten outro, deixa iso, outro día xa ten outro. Todo mundo fai igual. Esta, non sei que clase de fruta, sabes o que había en Bueu? Berros na estacada, que andaba do funte de Juanito de Juan Santos, a coller berros que discos de Masó que facían el mundo ensalada, leváballe sempre. Era o que había, que non había nada, nada de nada. E pois estamos a falar que agora que estamos mal. Pero tamén che vou dicir que antes como se estaba, a xente era máis familiar. Agora estamos deshumanizados todos. A xente máis familiar, se había un veciño que non pois... E agora, todo máis que di, hasta luego, ala, coa cabeza xa, ese non, nin... E antes, cando unha persoa estaba enferma, unha veciña ou un veciño, que facían os demais? Todo o mundo iba alí, Axudábanlle, iban a visitar, axudábanlle no que se podía, aunque fora a lavar a roupa ou tería cuidado dun neno ou axudábase. Ou levarlle un caldiño. Ou levar, sí, buah, levarlle un caldiño, levarlle un pedaciño de pan, sí, ou un pouquiño leite, no, aunque o quitaras da túa no, boca. Dábaslle pa se había algún neno ou pa unha persona enferma, ahora nada. No. Porque os nenos non comían caramelos, nin lambetadas, así. Nin ma quen mirou un caramelos, nin quen mirou un flan? <laughs> Quen mirou un flan ou un yogur? Nada, nada. Mira, e a xente estaba máis aclada que agora. Agora a xente vivía máis tempo e todo, pero bueno, é así. É o que hai e non hai que buscar outra cousa. Ojalá que non veamos pa atrás, que iso é o que hai que ver, que Mira, non veamos se pa non atrás. vamos pa mellor, pa peor que non vayamos tampouco. É que che digo eu, E se como estamos, Vívese ben, porque hoxe ningún neno ten falta de nada, nin juguetes, nin comida, nin roupa pa vestir, nin educación nas escuelas, hoxe hai de todo, <clears throat> que antes non había de nada. Que vin? E hoxe hai de todo. Que miña abuela dicía, nai, pois dicía, nai, tes un pelo como a mi filliña, pois a min rapáronme. É que lle mandaban ir co Sí, pelo coa cabeza, sí. Que se lle vese o rape. Por iso sei. Eu, na miña idea que era o día cando tiña que ir ao ayuntamiento. Sí. Ela que tiña todos os días, eu tamén tiña para todos os días ao ayuntamiento. Entendes? Sí. Pero motivos. Íamos a desayunar e todo alí, non? Como? Ai, hablando, iso no, filliño, alí no. Non daba nada. No. Daba leña se fose cousa mala, daba leña. Pero non é. Bueno, eu daquela non falaba nada diso, porque a verdad non, eu non se levaba. Falábache castellano, ti palabra, unha palabra castellana, outra palabra, pois que aínda non sei falar castellano, canto máis antes. Non sabes? Pero claro, obrigábanche a falar castellano, dicir, tiñas que falar castellano, pero eu castellano Pegábanche se falabas galego? Ai, no. Pero claro, aquilo había que ir alí a falar, escribir todo en castellano e todo. Iso sí. E na casa galego, non? Na casa galego, claro. Aí tivo que meu pai, claro. No, aquí no. No. Na casa galego todo. O castellano non é. Na miña casa non había. Eu a escuela acórdome. Ata que anos fuches? Eu hasta os 3 iría. Iría hasta os 3. E despois? Ah, despois traballar, filliña. Na de Masó? No, despois axudarlle a miña nai a coser. Ah. E facer de comer pa meu pai, que miña nai iba a coser, meu pai era ferreiro, e eu tiña que facer de comer, tiña que ir á plaza, tiña que comprar, que vivía aí abaixo, bueno, ti non sei que vivía antes. E había unha idade obrigatoria para estar ata unha idade Eu non me obrigatoria na acordo. escola? No. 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 Salías cando querías. Ai, bueno, na edade xir, eu sabía as catro reglas, entendes? Escribir, bueno, eu pa mí arreglábame, pero non é como agora, ahora non podes salir, o que non podías perder. E tanto homes. Despois salí a traballar, o que pensas, a traballar seguido. Claro. Eu aos 12 anos collí un gato pa casa, aos 12 anos. Miña nai, a pobriña, había que ganar pa comer, meu pai era ferreiro pouco se, entendes? Eu tiña que turrar como a. E a escuela iba... Bueno, nunca perdía, verdad? Sempre, pois, era distinto antes que o que dixo ao meu fillo. Antes salías da escuela e ibas á plaza, había aquel peixiño, xa traías pa un día pa outro, xa facías. Non é como agora, entendes? E nós íbamos ás 9 da mañá, salíamos creo que ás 12 da escuela. E pola tarde había clase? Eu tamén iba pola tarde a clase, tarde e mañán había. E todos os días? Sí, O sea, era E os sábados? fin de semana, No, o jueves. Era Eu creo que o jueves sábado, cando es jueves e domingo. Jueves e domingo. O sábado había clase? Sí, toda a semana máis era o jueves, cando nos daba, creo que era tarde. No era todo o día, eh? No era todo o día, no. Era o jueves. E o mercado que había antes, eu facía a compra do jueves, acorda ben que miña nai, bueno, os plátanos como eran, e compraba eu do jueves hasta o domingo. E pois iba ao mercado e compraba do domingo hasta jueves, que era cando había o mercadillo. Sí. Pero era o jueves cando nos daban a tarde libre. Eu creo que a mañá non era, eh? A mañá non era tarde. A tarde libre que me daban. E os teus pais foron á escola? Meu pai sí. E a túa nai tamén? Sí. Miña nai no que puderon, elas, bueno, eu e a miña nai no que puderon, tuveron escuela. Aprendían o básico, non? A ler e a O que había, filliño, manuscrito, o que había. Ah, que pensas que era como agora? No. Aquelas catro reglas, decimales e isto, xa non cheguei a tanto. No, é o que había. Privados. Na túa xuventude, despois de traballar, cando coñeciches o teu marido? Eu, o meu home, pois conocino, bueno, el andaba atrás de min, pero eu como era unha rapaza, eu tiña 14 anos, e el quería andar comigo, bueno, no, el a correr, entón miña nai non me deixaba. Porque eu fun ao baile desde que nacín, eh? Miña nai levoume ao baile desde que nacín. Meus pais gustaban moito o baile. Entón eu o único que hacía levábame ao baile. Entonces, claro, eu, con tal que tuvera mozo, eu viña hasta aí abaixo de baixo a Pacheca. Ir ao baile, a que lle chamas ir á discoteca? Bueno, ahora discoteca, pero antes era baile. Antes era baile bonito que ahora, Luis. Mira, antes, e si as 6 da tarde, 6 da tarde marchábamos pa baile, pa do Pirijallo. E alí. As facíamos orden hasta as 10. Ás 10 pa casa, pero con meus pais e coas amigas. Entonces despois o meu home tiña 14 anos, quería vir comigo, e viña. Pero ao chegar aí, a ese camiño que vai pa Mecheza, Marchaba. Tiña que marchar correndo. Entendes? Entón, el despois, claro, e eu, levando 7 anos, eu, esta muller, pois nada, marchou pa cá, por aí, a traballar. Cando tiña 18 anos veu. E falei, a picou con ela, casei. Eh. Sí. Pero non era como agora, eh? De respeto, Luís. Mira, vámonos, eu xa non un pouco, pero viñan a botar ao martes, e o jueves e o sábado. Era 3 días a non mirar máis ao teu mozo. Eu non E tiña coche? Ai, tiña coche, tiña nada. Nada. Andar, hai coche. Ahora non é, non é aquela disciplina que había antes, eh? Antes eu comprendo que era demasiado. Demasiado. Ahora non, ahora xa hai máis hai outra libertad. O que miro que hai unha libertad a veces, ou é que son vella que non me vai moito en cousas, non me vai en cousas, outras cousas sí. Pero hai cousas, Luís. Por exemplo, Eu, mira, o meu fillo, un respeto na casa, que hai fillos que non teñen respeto, Luís. Que eran nais solteiras. Iso. Que Había, decía a xente? Había moita xente que moitas mulleres que tiñan os fillos con 16 anos, 17 tamén. Bueno, é verdad, iso non acordo. Porque agora moitas rapazas. Ahora xa de 14, 15 anos xa hai que levalas de paseo. Din, eu non sei, que eu non sei, antes, bueno, eu sei que tiñan, miña nai quería se casar, pero económicamente non podía. E se pasaba iso familias que dicían, ou a xente que dicía delas. Home, a verdad, xa non acordo, pero eu creo que era unha vida normal dicir, hombre, xa miras a fame que había, cousa que non era... Pero había máis fillos solteiros, bueno, ahora xa é distinto. Pero fillos solteiros había seguido. <laughs> Había moito. E os homes marchaban para América? Os homes algún marchaban, aunque sea casados xa non volvían. Algún marchaban, e xa non volvían. <laughs> E despois, cando, dis que un quedou de vello e a muller mandouno pa fora da casa. Yo, Entendes? Pero xa dis que marchaban pa Cuba e pa aí. Pero algún xa deixaba a muller con fillos xa non volvían. Non volvían, o sea, ah, E traballaste sempre de costureira? Eu traballei de, mira, eu anduve a coser, anduve a vender o polvo a meu abuelo. Viña do mar e salía da escuela e iba a coller o polvo a meu abuelo. Poñello na lonja a vender. Iba a miña abuela que os miércoles viñan os da illa cos huevos e coas galiñas. Íbamos a comprarlle os huevos. Eu a contar os huevos a miña abuela a pagar. O que pensas, Luís? Depois viña pa casa a atender a miña casa, non a miña nai. E daquela había moita xente na illa, non? Toda a illa en pleno, toda esta illa que está aquí estaba na illa. E ao jueves viñan, as pobriñas traían os huevos, traían as galiñas, os polos a vender pa despois comprar as cousiñas os 8 días. E eu iba a axudar a miña abuela. Xa de pequena, che, pero eu sempre xa mesmo traballando, como di o refrán. Pois a mí o traballo non me... Non me asusta o traballo. Non é como agora, vos agora tendes aquilo, tendes o outro. E antes non había, Luís, iso. Vostede ía detrás das lapadas de neno. Sí. Que idade tiña cando comezou a guerra? Cando comezou a guerra tiña 11 anos, xa. Foi en 36, eu nací no 25. Cales son os recordos que ten daquela época? Naquela época, non sei, tiñamos o colegio enfrente mismo do ayuntamento. Entonces xogábamos naquela plaza. E aí salían, pois, todos os días pola mañán entre 10 e 11 que salíamos nos de recreo, esas fulanas tiñan que visitar o ayuntamento, non sei que día da semana, por lo menos tres ou catro eran na semana. E andaban, facían de dar unhas voltas polo pueblo, a ver se entendes, coa cabeza rapada. Cantaban algo? No, non cantaba nada, nada. Iban caladas. Está iban caladas. O que pasa que nunca se chegou a saber a maniobra de quen foi os causantes de todas as maniobras e quen foi castigado, nin foi represaliado por nada, eso non se entendeu. Non se supo ni saberá nunca. Porque a rapada... Despois nós íamos detrás delas, pola carretera arriba, así un tramo como hasta perdelas de vista, despois viñamos a correr por colegio porque O maestro ás 11 chamaba sempre pa dentro, non sabe? Pero chamaba así de palabra, non sabe? Era don Primo, chamábanlle don Primo. E nós andábamos así sempre detrás delas, un día, outro día, outro día, pero jamás, eso foi o que me chama a atención hoxe, é que jamás hubo un rapaz que se metera que nin con elas, nin que se rira, nin que jamás fixera nada con absoluto. Isto é o que me chama a miña atención. E agora ríse de todo Cristo canto hai. E fíjate que hai maniobra, sistemas que hai así. Bueno, e todo iso, pois, esas mulleres, sí, non sei, algunhas levaban un paño na man, se conoce que despois, cando estaban soltas, tapaban a cabeza un día e outro día, uns detrás dos outros, e sin explicación de ningunha clase. E nós, dixían, esas mulleres vanase a matar, como se andaban daquela detrás dos homes, que andaban dormían polos montes. E todo ese sistema andaban buscando, e dormían, metíanse en fallados, e metíanse debaixo dos puentes para salvar a vida, e dixemos, as mulleres vanase a matar tamén. E nós andamos así, pero jamás mirei un rapaz que se reira nunca de ningunha muller que levara o pelo rapado, jamás. Por que cree que as raparon? Eh? Por que cree que as No, por eso foi por non compartir as ideas do outro, entende? E na democracia hai que aceptar o que é a democracia ou non é democracia pero claro, esa é unha dictadura, nesa dictadura aí non hai. E aí por calquera cousa. Eu metíame na falange e chamaba, quería chamar a ti por un rejo de agua que había nunha veiga, e ia de noite a buscarte a casa e pim, pam, fora, acabouse. Non hai explicación, e nadie pedía explicación de nada. E así sucedía, así, pero, se digo eu, eso son dictaduras. Entonces, isto é o que hai, normalmente esta xente, pero a mí o que me chama a atención é que non hubo ni hai quen día unha explicación, os motivos por cales esa xente tiña que estar así, e despois diante dos rapaces e de todo o pueblo, coa cabeza ao aire, como dicindo eu non sei por que facían eso, porque eso non ten explicación, que raparan, que a mandaran pa casa, pero despois chamalas e, bueno, é como os que chamaban aí ao cuartel da Guardia Civil, e arreábanlle dos reazos, e viña este pasado mañá, e andaban así. Sí, a ver, daquela na escola estaban nenos e nenas. No, só había homes. Só había homes, non Era había homes. mulleres. E había unha escola para mulleres. Había, sí, Había. había no outro lado, alí non. No outro lado. Xa, había Ese outras estaba enfrente do que estaban ayuntamento. separados. Pois había aquí contra o baile, aquí xunto ao baile, aquí, este baile o Paraíso, que se chamaba Sí. Paraíso. Alí había unha don Guillermo, despois había a Xonta de Sestai, Gema Cestai, Sí, alí ao lado, sí. No, na de Novas, onde vive Novas agora. E alí había unha escuela abaixo, hubo. Era de mulleres. Había unha muller, a maestra era unha muller tamén. Podía ser de mulleres, e anda, non, ser un home, un maestro, pero non, daquela era unha muller tamén. E eses, non, pero esas non participaban en nada, eu non mirei aí porque non, como estaba noutro sitio distinto. Claro, non, era por saber se estaban as nenas e os nenos. No, Como están agora. no noso non había muller de ningunha clase. No, eran nenos sós e nenas soas. Sí, nenos sós. O home só, un espectáculo lamentable totalmente. Unha muller que aí por rapaz a cabeza, facela pasear, facelle facer isto, facelle o outro, e por riba aínda aceite de resina, si, algunhas que a tomaron, outros din que non o tomaron, non sei, bueno. Iso é, iso é un abuso, unha atropello. Na banda do río hubo unhas cantas mulleres, pero xa desapareceron, me parece que hai dúas ou tres, me parece nada. Pero parece que non queren Que non dicir o que pasado, claro, ten tantas historias e tanta maneira de perturbar as cousas que non... Pero esa xente, eu che digo eu, esa xente era, iso era pintar un espectáculo lamentable totalmente. Unha muller que aí por rapaz a cabeza, facela pasear, facelle facer isto, facelle o outro, e por riba aínda aceite de resina, si, algunhas que a tomaron, outros din que non a tomaron, non sei, bueno. Iso é, iso é un abuso, un atropello que, o que falamos antes, as dictaduras todas veñen a parar a ese punto de caída. O que se mete, bueno, por unha finca ou por calquer cousa, te agarrabas, metíase na falange e sacabas o... e tiñas alguén con alguén nunha finca pola agua, por calquer cousa, e a casa que se no, porque este botou contra Franco, xa estaba listo, xa estaba listo. O gatillo ou unha chaquetilla, ou depende, como tomaran eles, depende como tomaran. E moitos mataríanos sin saber nada de nada de nada de nada.